Tras o sucedido no pleno do Concello de Ourense celebrado onte, Luís Menor aclara que a postura dos populares non se debe a un intercambio de cromos cos socialistas, senón que garante que o Partido Popular non apoiará nunca ningunha iniciativa de Jacome que non se axuste á legalidade. Nos único que pedimos non ten nada que ver, ou coincide no tempo, e pode parecer que hai unha relación causa-efecto, non ten nada que ver. Nós no Concello aprobamos cousas que sean beneficiosas para o Concello e que non teñan tacha de legalidade, que é o que me imagino que se está planteando a nivel de que houve onte. Onte se planteou un pleno en 24 horas en onde non iba cos informes de fiscalización, etc. E, bueno, nos o que dixemos aí é que simplemente eso non cumplía a legalidade, como se eu traigo aquí os orzamentos, se os traigo con informes en contra, o convoco con 24 horas, nos orzamentos démoslos á oposición 2-3 semanas antes. Tuvemos 3 xuntas de portavoces, tuvemos comisións, falamos, requete falamos, e xa se ve que chegamos a acordo un montón de tempo antes de que votáramos. De acordo? Pois iso é o que pretendemos que se faga no Concello. O que temos que ter claro é que o Partido Popular non se vai a opoñer a cousas que sexan beneficiosas para a cidade, non está en tacticismos electorais. Non se vai a opoñer. Ahora ben, tampouco vai a apoiar temas que evidentemente poidan teñan visos de ilegalidade ou non sigan os procedementos correspondentes, etc. O líder dos populares ourensáns tamén valorou os constantes ataques de Jacome aos funcionarios do Concello e mesmo o propio interventor. Falalle un funcionario con 37 anos de servicio, por lo tanto, obviamente, xa por propia naturaleza e definición, entendo que non é o proxecto, pero non é a forma de nadie. Eu creo que os funcionarios, como todo o mundo, temos que cumplir con as nosas obligacións. Se non se cumplen cas obligacións, se entendemos, se o responsable entende que algún funcionario ou algún funcionario non están cumplindo cas súas obligacións, o que ten que exigir por os cauces legales que os hai e ben claros, entendo que a vía disciplinaria a máis importante dela, o cumplimento das funcións propias dos mesmos, e non criminalizar con carácter xeral e moito menos perderás. Entendo que perder as formas ou insultar a un colectivo, que entendo que como calquera colectivo habrá xente que cumple e xente que non cumple, pero non podemos criminalizar nin atacar a ningún colectivo, sexa funcionarios, sexan empresarios, sexan sindicatos ou sexan quen queira que sexa.